Acompañada do alcaldable Adolfo Muiños e outros membros da candidatura, a portavoz nacional do Bloque Nacionalista Galego, Ana Pontón, coñeceu de primeira man o proxecto de vivendas de alugueiro social que está a poñer en marcha o Executivo rianxeiro. Segundo ela, proxectos como este son un exemplo de goberno a favor das persoas que identifica o BNG. Vimos a coñecer un proxecto que para nós é todo un sinal de identidade do BNG, pois de como nos entendemos que desde os concellos hai que facer política social e facendo política social tamén podemos recuperar unha parte do patrimonio construído e esa é pois para nós unha das digamos directrices nas que vimos de traballando e hoxe estamos aquí en Rianxo, que foi un concello pioneiro que non tendo competencias en materia de vivenda, pois decidiu tamén destinar unha parte dos recursos que ten o concello para poñer sobre a mesa solucións a un problema que existe, non? E é pois poder ter unha vivenda en alugueiro a un prezo razonable, que sabemos que para moitas familias pois eso sigue sendo unha complicación, ben porque as rentas moi baixas ou ben porque é certo que tamén estamos vendo como o prezo dos alugueres a veces se dispara e eso necesita medidas concretas. Pola súa banda, o candidato nacionalista aludiu tamén á importancia deste proxecto, que persegue a rehabilitación destas antigas casas dos mestres que levaban uns 50 anos abandonadas, para darlle unha nova vida e facilitarlle unha vivenda digna en alugueiro social a familias do municipio con poucos recursos. A parte de recuperar un edificio, un pleno casco urbano de Rianxo, ten tamén esa componente de ir destinado a un nicho, digamos, de persoas que precisan que haxe tamén unhas políticas públicas axeitadas de rebaixar os alugueiros e de poñelos nun umbral que sexa favorable para as persoas, non? Que sexa axustado á realidade tamén económica da xente, non? As 4 primeiras vivendas que estarán listas nun par de meses completaránse cun segundo bloque, neste mesmo espazo, con outras 4 máis, pero non será o último proxecto en materia social. De revalidar a alcaldía, Adolfo Muiños comprométese a construir nunha parcela municipal vivenda protexida a prezos asequibles.